Viches? Pro ano eleccións galegas. Sí o sí, xa vin. Pois eu desta teño ilusión. Imagino unha muller presidenta. Xa vai sendo hora, ou? Ainda estás coa política. Pois sí. Se xa gañaron hai meses. Non contaba, pero notouse. Xa só de ter pediatra todos os días. E médicos suficientes durante as vacacións. Aprobado o incremento das bolsas de estudo nun 30%. A presidenta da Xunta, Ana Pontón, avanzou tamén novas iniciativas para abaratar a factura da luz para familias e pequenas empresas. Mira, outra boa nova. Que sí, que tes razón, que menos mal que votei. O que dicía que me gustaría na presidencia, pois, alguén como a ti e como a mí. Alguén que pode estar nun bar como este. Que xere confianza. Bea, cóbrasme aquí o noso, por favor. Cóbrasme aquí o noso, cóbrasme a lío da presidenta, eu estuche para todo, Moitas grazas, Bea. E se non nos vemos, feliz ano novo. Bo Nadal, é tempo de ilusión e de confiar.